A feira medieval ateigou durante a fin de semana as rúas de Monforte de xente con gañas de troula. Un festexo co que a cidade viaxa no tempo para revivir a súa época de esplendor como capital do condado de Lemos. Malia que a choiva non desanimou o público, o acto de inauguración da feira tivo que trasladarse á Casa da Cultura. O alcalde monfortino e presidente da Deputación, José Tomé, procedeu á súa apertura ante a atenta mirada do personaxe do conde de Lemos. 21 anos consecutivos de feira medieval, única e singular, con antecedentes históricos que consagraron a Monforte como cidade comercial do medievo, tanto dentro da fortaleza como nas ladeiras do Monte de San Vicente. Esta feira recoñece a importancia dos personaxes históricos, como os condes de Lemos, poñendo en valor a súa pegada no medieval, na feira medieval que por aquelas fechas se vivía, convertindo nun evento único e singular da nosa cidade, da comarca de Lemos e da Ribeira Sacra. O Concello confía en que sexa a última edición sen o recoñecemento oficial que merece. Honorable pobo de Monforte, os tempos son chegados para que a nosa feira medieval sexa recoñecida como de interese turístico de Galicia. E mentras esperamos, hoxe e mañá, imos compartir esta alegría da que falaban e tamén un boviño da Ribeira Sacra que anima o espírito, sin dúda ninguna. Os espectáculos de música, malabares e fogo sucedéronse ao longo das dúas xornadas da Festa de Recreación Histórica, entre os máis vistosos a subida con fachos ao Monte de San Vicente e a solta de farois dende o cume.